Luz verde do Concello de Pontevedra ao novo contrato do lixo. Sae a licitación por un importe de 225 millóns de euros para os vindeiros 21 anos, 10,7 millóns de euros anuais. Este é o contrato máis importante que fixo o Concello desde que eu son alcalde, que xa hai algún tempiño. Estamos diante dunha revolución, dun auténtico cambio de paradigma a respecto do tratamento e aproveitamento dos residuos municipais. Segundo o alcalde, deste xeito os residuos deixan de ser lixo e pasan a ser recursos. Ademais, permite anticiparse a nova lei de residuos do Estado. E os obxectivos son que para o ano 2025 hai que reciclar o 55% dos residuos municipais, no ano 2030 hai que reciclar o 60% deses residuos municipais e no 2035 hai que reciclar o 65%. A empresa que se faga co contrato terá que investir 23 millóns de euros inicialmente, unha contía que chegará ata un total de 40 millóns durante os 21 anos de vixencia do contrato. Ademais de mercar novos materiais, a adxudicataria terá que construir unha planta de reciclaxe cun investimento de 10,3 millóns. Inclúe, polo tanto, recollida, transporte e tratamento para a valoración deses residuos municipais como compostaxe, reciclándoos ou reutilizándoos, evitando ao máximo a valorización enerxética ou vertedoiro, no seu caso, non? Outro dos requisitos do novo contrato é a ampliación da plantilla. Dos 106 traballadores actuais pasarase aos 160. Tamén se creará un novo servizo para o control e supervisión da limpeza e recollida de lixo, todos sen que se incremente a taxa á cidadanía. A empresa non va a cobrar por limpiar, para entendernos. Non, vai a estar implicada e vai a cobrar por obxectivos, vai a ser sancionada se non se cumplen, etc. etc. E despois hai, por tanto, hai pata concello, pata empresa e pata colaboración social, para que estes obxectivos se vayan cumplindo. O contrato contempla tamén a realización de campañas de sensibilización á veciñanza. A intención do Concello de Pontevedra é adxudicar este contrato antes de finais deste ano.